Hoxe, en apps que tes que ter, F-Droid. F-Droid é unha loxa, unha tenda de apps, como pode ser a Google Play Store, só que todas as apps son software libre, gratuito e de código aberto. Aí están todas as apps que Google non quere que coñezas, como apps para ver o YouTube, sen anuncios e en segundo plano. Explícoche como se instala. Tes que ir a f-droid.org, premer en Download F-Droid, baixar o ficheiro, abrilo. Se che sai este aviso, tes que permitir que se instalen apps de fontes descoñecidas. Se non che sai exactamente o que ves nas imaxes, será algo semellante. Premes en instalar e xa a tes. Agora podes fedellar un pouco e baixar as apps que te interesen. É posible que ao instalar a primeira app che saia de novo o aviso de apps descoñecidas. Simplemente tes que facer o mesmo que xa fixeche. Merda, cacháronme. En próximos vídeos falo vos das miñas apps favoritas.